o máis importante para acabar coa velutina, ir a polas raíñas. E para iso fa falta trampas e hoxe, Rocío, temos aquí o mellor para explicarnos as trampas. Home, fan falta trampas e tamén persoas como Manolo Casal que saiban facelas, verdade? Manolo, benvido ao Plato da Hora Galega. Moitas gracias. Oe, pois é un gusto para nós terte aquí porque, dende logo, se hai alguén experto en coidar das abelliñas, ese é Manolo. Por iso, el sabe facer as mellores trampas para acabar cas velutinas, non, Manolo? Sí. A ver, temos aquí unhas botellas de plástico, vemos. Como temos que comezar? Por onde comezamos? Pois comenzamos por... Hai que facerlle un buratiño, ou que? hai que facerlle un furado aquí para metela... Oiches, Manolo, mentre Facemos estás un facendo buraco. o buraquiño, vexo que tes aí un mejunje xa feito dentro. Que leva esa botella exactamente? Porque todos podemos facer na casa, esa botella verdad? leva, sí, todos o poden facer. Exactamente. Esa botella leva levadura, levadura do pan, tampouco ten que ser outra cousa, levadura do pan, cerveza ou agua ou viño, a agua tamén leva, Algo de alcohol hai que meter. algo de alcohol, sí. Vale? E tamén E tamén pouco de azúcar. azúcar. Un pouco de azúcar. Azúcar como 3 cucharadas. O sea, temos aquí que o mejunje vai con levadura, con un pouco de cervexa, alcohol que teñades viño, un Sí, pouco de vermú, vale. azucre e agua quente se pode ser. Vale calquero. Perfecto. Entón, ese mejunje metémolo dentro na botella. Pero a ver, Fermentado. Manolo, entón imos ver, porque aquí ti fixeche xa un burato. Sí. E despois tiñas unha botelliña máis pequena que lle sacache o bico. Sí. Entón, como lle metemos aí? O bico por esa botella? Amigo. Pois aí metémolo así. Que quede, porque non poidan salir por aquí. A ver, vamos a amosar para que a cámara o vexa ben, Xa vedes, o bico dunha botella pequena de plástico, metémolo aquí no furado que Manolo lle fixo a esta botella que é a que ten o mejunje. Oiche, Manolo, dicíasme cousa moi importante, compañeros. Se podemos poñer esa imaxe que estaba moi ben postiña, verdade? Mirade. Dicíame, Manolo, é moi importante aquí deixar 2 dediños Sí. do líquido por baixo do burato, por porque baixo, senón por baixo do burato. a velutina pode escapar. E outra cousiña, Isto que te tapado. o tapón de arriba tapado. Por que, Manolo? Porque entrarían por aquí e saldrían por aquí. Claro, hai que facerlle a trampa aí dentro ben Claro, pechadiño, que de non? aquí que non poidan salir. Claro, porque Entonces unha elas vez- van abaixo, beben, despois cansanse e cando se van cansando van caendo para baixo e morrendo, Claro, afogando, porque ti dicíasme que a aquí. velutina é lista e dase conta que en un momento determinado está atrapada, ela quere escapar. En canto obviamente. entra para dentro ven a ansia de... Ven ya ansia. Pois xa lle podía vir antes e marchar de querer antes. salir. Claro, entón, Bueno. queda aquí xa a velutina neste mejunje, xa queda aí atrapada, porque por aquí xa non sae, porque claro, No. xa bebeu tanto. No, non é que non salga, é que non lle dá tempo. Ela intenta salir por aquí e lle parece máis fácil. Ah, Entonces, claro. por aquí xa non quer salir. Entón xa temos aí esa trampa cas velutinas Despois, atrapadas. Unha cousa importante, A ver. que a trampa debe estar ao sol, porque isto funciona por evaporación. Ah, Se non está ao sol, se non hai calor, entonces funciona moito peor ou non funciona. Entonces isto ten que estar ao sol. Claro, porque o estar ao sol con ese calor aquí parece que isto fermenta, Claro, entón, eso non? fermenta, o olor sale por aquí. claro, canto máis cheira, Claro, máis veñen as velutinas e máis entran. máis atrae. Claro, Manolo, pero veamos agora, por exemplo, hai unhas camelias na reportaxe que nos ensinaba Iván. tamén. Onde Eso- poñemos as trampas? Porque ti querías dicir hoxe no Hora Galega unha cousa moi importante. Si cada espectador que nos está vendo hoxe, sí. que son milleiros, poñemos Supoñamos. 2 trampas nas súas casas, Si non- podemos facer moito. Parece mentira, pero facemos Cada moito. veciño poñera dúas, pois habría moitas menos. E onde as poñemos? Porque é ben fácil de facer, o Pois, mejunje non é hai que- caro. No. Por eso, onde poñemos as trampas? Non se fai porque non se tan eso. Poñemos as trampas ao principio da temporada onde hai camelias, que é onde máis van. E despois en calquera sitio que teñamos flores. Claro, Pero Manolo. sempre ao sol. Sempre ao sol, porque esta botella pódese deixar pois apousada en algunha superficie ou é mellor Ou pode sempre ser- colgala? Dá igual. Pódese colgar por aquí, pode estar colocada nunha superficie, dá o mesmo. Sempre que este ao sol, senón non hai evaporación. E o que é outra cousa tamén bastante importante non é puñela e pensar que xa está. Iso hai que vela cada 2 ou 3 días. Claro. Se lle vai baixando o líquido, añádeselle un pouco de agua máis. E ao que pasa unha semana, porque iso xa vai perdendo, en vez de oler, cheira. Claro. Entonces hai Claro. que cambiarlle outra vez o... Teñes que gustar líquido. o conto para que as velutinas caigan, Claro, non Manolo? é puñela, Claro. e marchar. olvidarse. E deixala aí, marcharse. claro. Hai que Manolo, estar- cantas colmeastes ti? Bueno, sobra 100. Sobre 100. Home. Manolo nacido en Bocaixón, vivindo en Santiago de Compostela, 100 colmeas, e non sei se a velutina a ti, Manolo, non sei se notache que este ano hai un pouquiño menos, que sempre estamos falando, pero ainda hai bastante, verdade? Si hasta ahora empezan, pero o ano pasado houve menos, cando non cabe duda que de cando hai menos
Cando hai menos reinas. Claro. Pero non vamos a perder a caste, que este caste creo que se vai a quedar con nós. O ano pasado foi, eu botañe a culpa ao tempo. E fixo frío no mes de maio, entón moitas morreron. Este ano como vamos de velutinas, Manolo? Xa están aí empezando... Están empezando, hasta ahora non se sabe, mentras non veñan uns días bons, que anden os insectos todos fora, hasta ahora non se sabe, está empezando. Tamén estamos hasta mediados de marzo, así non empezan, que algunhas adianta, outras atrasan. E iso hasta o mes de finales de maio. Pois Manolo, quédame coa túa petición, que levas moitos anos, creo que 40 anos con abellas casi nada, algo sabes do conto. E xa tivo algún premio tamén Manolo, da abella sabe si cada de combater veciño velutinas poñemos tamén. 2 trampas na casa, podemos de verdade ter resultados importantes en toda Galicia. Cada veciño 2 trampas, que vedes que se fai en cuestión de minutos. Eso non supón nada. Oiche, Manolo, o que non supón nada é que volvas a hora galega e xa se pode ser cun pouquiño de mel, que tamén tenemos que catar un pouco esa cousa rica que faz as pedichón, abellas. Eso nada máis que avisalo. Decilo, avisar nada máis. Manolo Casal, un placer, gracias por estar hoxe aquí connosco. Moi ben, por moitas gracias. Moitas grazas, Manolo, por darnos esta sabiduría, home, das trampas das velutinas.